Obradoiro volveu disputar un partido da Liga ACB logo de máis dun mes parado por culpa do coronavirus. Os de Moncho Fernández non acusaron a inactividade e sumaron o 7º triunfo do curso diante do Bilbao. 34 días, 5 semanas de paro e o Obradoiro volveu usar o grande. Se cadra, ao principio notou inactividade, pero cando o primeiro cuarto chegaba ao seu fin, engancharon un parcial de 13-2 para rematar eses primeiros 10 minutos con vantaxe. E souberon xestionala a base de arreóns ata o 80-72 final. Estreouse con Iaris o comezo do segundo cuarto, xogou case 4 minutos en total. O resto de xogadores aguantaron ben as rotacións e disputaron máis de 10 por cabeza. Gran partido de Mike Down, 17 puntos e 20 de valoración. Ben acompañado por Cohen con 12 e Beliauskas con 10. Triunfo con valor engadido. A 7ª vitoria da temporada chegou ante un rival directo pola permanencia. Thank you.